presencia. Comenzamos hoxe as novenas xornadas históricas de UME. Sabedes que hoxe contamos coa presencia de Antón Costa Rico para impartir unha conferencia sobre o mundo das escolas creadas polas sociedades de instrucción e para presentar a revista Galega de Educación, o seu número 53, que está dedicado ás escolas de americanos. O xoves que ven, o xoves 29, contaremos coa presencia dos membros da Asociación de Veciños de Cabreiros, que nos falarán da súa experiencia organizativa das xornadas interxeracionais de Xermade. E o venres 21 de decembro presentaremos a nosa revista UME número 5, que esperemos que vos guste. Quero agradecer a presencia aquí de Antón Costa, que se brindou personalmente a impartir unha charla, aparte de presentar o número 53 da revista Galega de Educación, ao cal lle agradecemos. Tamén queremos agradecer a Nova Escola Galega, que se brindara tamén a presentar nas Pontes o número 53 da revista Galega de Educación, que a temos aí nunha mesa e despois, se queredes, podedela mercar. E tamén queremos darlle as gracias a Jesús Rodríguez, que é o director da revista da Galega de Educación, que xunto con Antón Costa e a propia entidade Nova Escola Galega, como promotoras da revista, pois nos brindaron a posibilidade de facer a presentación aquí desa revista. Facer a presentación da revista Galega de Educación e do número 53, que está dedicado ás escolas de americanos nas Pontes, non é unha coincidencia, porque todos sabemos que as Pontes foi protagonista no mundo da emigración, porque tivo e ten unha sociedade de instrucción que foi creada no ano 12 e que foi a promotora de 5 escolas de instrucción na nosa vila e nas parroquias. E por outra parte, tampouco é unha coincidencia presentar a revista hoxe no ano 2012, porque neste ano cúmprese o centenario da fundación das Sociedades Naturales de Puentes en Cuba, que é a promotora desas escolas. Antón Costa é un profesor da Facultade de Ciencias da Educación da Universidade de Santiago, catedrático, e imparte a docencia en as materias de Historia da Educación e de Política Educativa. É un recoñecido investigador a nivel nacional e internacional, ten impartido docencia en varias universidades europeas e americanas, doctorouse na Universidade de Salamanca e fixo a tese de doutoramento sobre a historia da educación primaria de 1900 a 1936 de Galicia. Foi un dos fundadores de Nova Escola Galega, é membro do Seminario de Estudios Galegos e ao que representa no Consello Escolar de Galicia, e ten unha amplia obra a nivel de libros, artigos en revistas, etcétera, que os vou a enumerar 2 ou 3, porque repasando o seu currículum debe ter 100 e pico páxinas, que é inabordable, cara, un gran currículum. As súas obras máis importantes a nivel de libros son O ensino en Galicia, problemática e perspectivas, editada no ano 80, Escolas semestres a educación en Galicia da restauración á Segunda República, que creo que a plasmación de parte da súa tese de doutoramento, ten un capítulo dedicado ás sociedades de instrucción. A Colonia Escolar Compostelana de 1893, primeiro centenario. A Reforma da Educación 1906-1936, Xosé Vicente Viqueira e a historia da psicopedagogía en Galicia. A Educación en Galicia 1669-1970, catálogo de textos escolares escritos de pedagogía. Historia do ensino do Reino de Galicia, anos 1414-1483. Últimamente editou un libro titulado Luis Bello, Viajes por las Escuelas de Galicia, que creo que é unha revisión da obra deste mestre, de Luis Bello.
ten participado en varias obras colectivas e ten escrito tamén obras en castelán, e un dos seus libros, Historia da Educación e da Cultura en Galicia dos séculos IV ao século XX, foi merecedor de varios premios: Premio Irmandade do Libro ao mellor libro galego no ano 2004, Premio Losada Dieguez no 2005, Premio de Investigación da Crítica de Galicia no ano 2005 e Premio Ánxez Casal ao libro do ano 2005. E non vos conto máis porque creo que é máis importante o que vos vai a contar el, e non me resta máis que agradecer ya a súa presencia aquí e telos a túa disposición. Bueno, moitas gracias. Moitas gracias, Manolo, por a amabilidade. Moitas gracias aos organizadores en conxunto. Gracias a vostedes, gracias a vos. Non é habitual para min, direi en sentido máis contrario e correcto, é inhabitual. Hai outras vilas e outros lugares do país que efectivamente teño estado con máis ocasións e dun modo ou de outro, pois certo que teño ben en mesas redondas, en conferencias, en intervencións, pois xa cando un ten unhas poucas de décadas de vida profesional encima, neste caso meu, con unha certa presenza social, pois teño andado moitos lugares. É verdad que o día de hoxe xa había tempo que non viña polas pontes. Díganlle ao Concello que poña algúns indicadores nas estradas ao rededor que melloren un pouquiño a visibilidade onde está o centro. Se ven un de noite, anda un por aí un pouco desparexido hasta dicir, creo que debe ser por aquí. Bueno, dame ocasión para incluso saudar a algúns vellos amigos de militancia política, en fin, por alá, e amigos que nos conocemos de militancia, de actividade pedagóxica, é dicir, do día a día e con máis frecuencia, claro, en fin, cos amigos nesa dirección temos marcas de vida, non? Que nos unirán para sempre, non? E cos demais, moitas gracias pola presencia de ustedes. Vamos a ver, e vou ver se o tempo que esteñamos falando, para despois tamén poder ver unhas imaxes, que sexa un tempo que sexa agradable para ustedes e para min tamén. O tempo que o contamos, xa que vimos aquí, vamos aquí, antes de ir ao bar, vamos ali a ver que. Bueno, vamos pasar quizás un anaco, un tempo que quere ser amable. Estamos nun fenomenal sitio para falar do traballo das escolas dos emigrantes. Entendín? Gracias, sí. Estamos nun fenomenal sitio, non? Quérese decir que a memoria estános a protexer, mesmo aquí, unha memoria fértil, non? Debo sinalar que eu fui un neno dunha das escolas dos emigrantes tamén. Na miña familia non tiña un enlace particular, non? Na cuestión, a miña familia, os meus pais caeron por razóns de traballo na miña infancia na Mariña de Lugo, e efecto, ali fun tamén a unha escola de emigrantes, do que daquela, cando eu salín dali, a altura dos 14 anos, sabíamos que emigrantes da parroquia foran eles os que mandaran cartos para que se construíra o colexio, pero aquilo non tivo ningunha resonancia máis, desgraciadamente, non? Tampouco ningún eco en particular, non? Por esos aspectos de desmemoria, por esos aspectos de borrado de memoria colectiva, non? Que se fixo no tempo do franquismo, non? Moi negativo, por outra parte, claro. E ten que ser, no meu caso particular, é o caso de alguén que aos 18 anos, 18 con 19,
decide, cunha axuda familiar, facer estudio universitario de pedagogía en momentos en que non se podía realizar ademais en Galicia. Se falamos fora distinto dunha escola de magisterio, claro é, e marchou a Salamanca como outros estudantes galegos, a Universidade Pontificia. Ali tampouco ninguén me falaba ningunha cuestión relativa á historia pedagóxica, á historia educativa do noso fermoso país, non? Ocorre que, efectivamente, isto nos situamos nos anos 70, comezo, primeiro quinquenio dos anos 70, non? E ali damos máis rapaces do país, non? Con ganas de saber, con ganas de construir un horizonte distinto para o país, nas poucas luces que poderíamos ter, que se teñen frecuentemente con 20 anos, non? Probablemente máis vontade, a veces un pouco aloucada, que luces un pouco do que se quere. O caso é que, por circunstancias que un vai tropezando e unha certa inquietude, eu empecé a interesarme á altura dos 73, sendo bastante novo, por algúns aspectos que tiñan que ver coa historia, coa nosa historia colectiva. E neste caso, se eu comenzaba a ser un estudiante de pedagogía, a historia do punto de vista da educación. Debo decir que, por algunha fortuna, eu tuve unha ocasión de, sendo estudiante, endereitar os meus pasos a Barcelona. Aspectos que teñan que ver ali para a Cataluña coa renovación pedagóxica, coa catalanización e coa recuperación un pouco da memoria deles, non? Digo isto porque, en efecto, eu creo que xa á altura dos 75, 76, eu empezo a ter un pouco de conciencia dunha memoria fértil, dunha memoria rica, dunha historia pedagóxica que levou a min a suscitar, e se os cataláns teñen, os galegos sabemos de ter. Ao mellor non temos tanto en elementos así para mostrar tan interesantes, pero se cadra vemos ter. E foi esta idea de dicir, e que temos? Foi isto onde houve que empezar a tirar, non? E empezar a tirar, pois neste caso significa que, bueno, a mí me pagan todos os meses, non? Non direi que o Estado me paga para facer unha parte do que fago. O Estado probablemente me paga para ser docente universitario, para ser responsable, para ser investigador. Non estou moi seguro que me pague tamén para ser moi investigador en cousas de Galicia, e da historia pedagóxica de Galicia ou de política educativa en Galicia. Por iso non estou tan seguro, pero iso entra no campo do actor, no campo do protagonismo das persoas que, en efecto, exerzo, non? Foi así como, pois, á altura do 1977 eu decido que vou facer o meu, aquel traballo de investigación que famos os profesores na universidade, unha tesis doctoral, que nos cualifica como parte da comunidade universitaria, que decido traballar sobre, non é fácil, e é despois de moitas horas de traballo hasta que chegas a perfilar, decir, bueno, creo que vou traballar sobre a historia da escola primaria en Galicia no primeiro tercio de século. Iso é que algo do que, digamos, como libros, como tesis, como investigación, non estaba encima da mesa. Con eso, pois hai 30 anos. Hai 30 anos que xa presentei a miña tese de doutoramento. Era un paquetón sólido de documentación e de información que resultou sorprendente, un pouco sorprendente para min non no ano 82, pero no 79 e 80 empezaba a ser sorprendente o que non sabíamos e o que había. Canto de interesante, canta xoia hai que a xente non sabe dela. Dixo hai moito tempo Xosé Fernando Filgueira Valverde, aquel portento de saber
en fin, aquel dos vellos galeguistas que se foron xa, non? Dice, canta cousa hai, canta xoia hai que a xente non sabe dela, non? Efectivamente, eu iba encontrando unha satisfacción tremenda, enorme, non? E iso, pois, fixo que en 1982 eu presentara dentro desa tese un capítulo relativamente extenso que era sobre as escolas de migrantes, e tracei un pouco un mapa e un panorama, non? Conmigo xa e nese camiñar houve xa algún outro investigador moi declaradamente que foi alumno meu, profesor e colega actualmente, Vicente Peña, non? Saavedra, que tomou tamén a decisión el que sempre me quedei con ese hai moitos alumnos que non lle perda a vista e non ten unha anécdota para contar, son máis os alumnos que teñen anécdotas do profe, a veces impensables, non? Para contar, pero del si recordarei dunha clase que dice que mo oíu falar algo de escolas de migrantes na clase, dixo, o meu avó foi non sei que, e aquel fío tirou del, dedicou horas e horas e horas para facer un portento, non? De investigación tamén sobre escolas de migrantes. E, bueno, a partir de aí foron xurdindo máis persoas no campo da investigación e tamén máis persoas sensibilizadas sobre aquilo que significaba a presenza entre nós, dos muros, dos edificios, en fin, que decían, eso foi escolas de migrantes, non? Emigrantes enriquecidos, unha parte deles, en distintos momentos do 17, do 18 séculos, 19, un pouco máis no 19, mandaron recursos importantes para Galicia en algúns casos. Ben que falemos no século XVIII, vamos á cidade de Santiago de Compostela e pasamos, en fin, por cerca do casco histórico, pola volta, non? Iso o Colexio da Compañía de María, non? Un colexio, un edificio potente, todo en pedra, bos sillares, non? Caramba, é grande, non? Mira, iso fixo con cartos que procederon de América, non? Vamos á cidade da Coruña e temos as escolas da Guarda, temos o Instituto da Guarda, non? Na praza de Pontevedra, non? Eso é, non? Vamos a CEE, Blanco de Lema, non? Un edificio que é un portento, non? Vamos a Sarria de Matías López, temos outro edificio, non? Ben importante, non? Quero decir que hai xa unha obra de algún interés de persoas que entenderon, estando en América, case sempre, de aí proceden maioritariamente os recursos, que destinaron a parte da súa facenda, da riqueza que tiveran acumulado, para facer obra de cultura sen andar moitos remilgos, non? De decir, deste xeito ou deste outro. Obra de cultura, non? Obra de abrir as portas á escola para que a xente donde non hai escola adquira unhas destrezas e unhas capacidades en lectura, en escritura, en cálculo, en xeografía, en historia, en algunhas ensinanzas comerciais, en algunhas ensinanzas cívicas ou religiosas tamén había en casos, que eso podría ser interesante e efectivamente todas as persoas, singularmente as persoas dunha certa edad, no que me incluyo, non? Para entender o valor que se lle reconoce, non? O posto escolar e o espacio, non? Se non é unha cadea, non? Como un espacio de oportunidades e de unha certa apertura e de conexión ao mundo, non? É moi importante, non? En efecto, ben sabemos que tanto de aquí, da comarca, como de tantas outras comarcas de Galicia, nas últimas décadas do século XIX é unha riada enorme e inmensa de persoas que van á busca do pan, non? De outras oportunidades de vida, non? De outras circunstancias, non? Poderíase decir aquelo de Castelao,
non pelean, emigran, pero é certo que cada quen busca aquilo que vitalmente máis precisa como solución duns determinados problemas, non? E efectivamente non podemos decir que de repente grandes masas humanas por milleiros de persoas saídas de tantos espazos campesiños do país que de repente se conciencian, non? E entenden do valor da cultura. Tampouco non é así sen máis, non? Hai que pensar tamén van xente que sae do mundo campesiño, do mundo mariñeiro, da cidade que non dá acollida en posto de traballo suficiente, marchan a América como marchan irlandeses, italianos, alemáns, austríacos, hai de todo eso, son caen arribadas en Argentina, no Brasil, en México en menor medida, en Cuba, en Uruguai, e aí hai un xuntoiro de xente de distintas procedencias, e no medio dos galegos hai unha cousa nesas dúas últimas décadas do XIX coa que hai que contar e no que hai que pensar. Tamén hai periodistas, algúns periodistas, hai algúns xentes de letras, hai algúns profesores e profesoras, máis profesores na parte masculina, hai algúns líderes de opinión, hai algúns líderes de opinión. En efecto, non hai que botar as contas de que en 1875 en España produce a restauración monárquica, é dicir, aquel momento que termina a Primeira República e comeza un goberno conservador constitucional, en fin, empeza o turnismo no poder e empeza unha gran fase de caciquismo político, non? De controle de venta de votos e de aprisionamento de votos en moitos casos, con prácticas que fan, sobre todo os conservadores, pero que os liberais fan tamén, de aquel momento. Pero aquilo que ocorre da restauración monárquica é como quitar oxígeno a algunhas persoas que eran republicanos e progresistas ou xentes con un certo sentimento máis marcado de esquerda e que din, vamos buscar unha terra nova, e aí hai que trasládanse a América. Cando eu dicía periodistas, algúns profesores, algúns líderes de opinión, efectivamente, algúns líderes políticos que se trasladan. Algo así como republicanos, xente de mentalidade republicana que pasamos pola democracia. Este é un pouco a cuestión. Cada quen ten un voto, esa é a soberanía que ten, pero queremos exercerlo, non? E da outra parte xente que en coincidencia ou en proximidade con frecuencia practica tamén a masonería. En distintos grados e de distintos modos, pero basicamente como unha tolerancia. Eu penso así, pero probablemente o meu amigo pensa un pouco diferente. Podemos estar desacordo en cousas, pero non nos vamos a poñer a puñadas por isto, non? Voulle a respetar, porque vaime respetar a min, non? E ao mesmo tempo tanto el como a min, e eu se practico a masonería, vou entender que nesta sociedade hai xente que vive moi ben, hai xente que vive modestamente e hai xente que vive paupérrimamente. Vou ter unha mirada que acolla, que seña sensible ao que vive paupérrimamente, non? E vou ter unha mirada de unha certa solidariedade, dunha certa defensa da igualdade, dun certo criterio, non? Que haxa pan para todos, non? Un pouco isto. Estos elementos levados á man por líderes políticos, algúns líderes, por algúns xornalistas, por algúns profesores, nos anos 80, nos anos 90, pois efectivamente no xuntoiro de esas masas de esos milleiros de galegos que saen do campo, que saen do arrabalde da cidade, pero que se encontran alá con constitucións políticas laicas, que se encontran alá con xente con outras experiencias de vida, con algunhas experiencias de carácter sindical, con experiencias de ateneos, de cultura, etc., e pois facer escolas, xuntar algúns cartiños para axudar a crear escola. É boa cousa,
é boa cousa. Pensar na parroquia da Colá, nas parroquias da Colá, pensar un pouco e manter lazos, e que se eu aprendo a escribir en América, eu podo escribir aos meus familiares e que me poidan ler, que non pase a través do cura da parroquia, a través do mestre, se o hai, ou da mestra, que teña que enterarse do que eu lle quero contar. A miña muller, ao meu home, para os meus fillos, etc., etc. Que poidan ler, que eu poida expresarme. Pois tamén eso conta, non? E tamén conta a idea de decir, en efecto, si construímos escola, a veces, se o diñeiro é máis mesmo, non é só construir un edificio, é mandar incluso indicacións. Como queremos que sexa esa escola? Precioso, moi bonito. Moi bonito, non? Moi bonito, cando ademais temos unha certa capacidade. Como queremos, como necesitamos a escola dos nosos fillos. Isto está ben. E está ben que se faga as autoridades públicas que interveñen nun Estado democrático, efectivamente. É un pensar colectivo, en canto pense no mellor posible para todos. Pero ese protagonismo das persoas, decir, queremos pasar de non ter escola, queremos pasar de estar amarrados en conciencia, de estar caciqueados, de estar tal, para encontrar outro escenario que se aproxime a algún grau maior de cidadanía, que significa un exercicio de conciencia sobre o entorno no que vives e unha certa potestade, non? Un certo empoderamento que se diría en inglés, máis alá da túa vida, tamén sobre o teu entorno, non? Un pouco como o queres, non? E que te arme, non? Un instrumento que te arma para moverte con algunha autonomía pola vida, non? Pois claro. Este é un pouco a mensaxe de fondo que empeza a mobilizar a personas de aquí, de acolá e de acolá, para tan pronto rompe, tan pronto nace o novo século, empeza a haber experiencias, non? E claro, xuntanse uns, non? Xuntanse os de Ares, poñamos por caso, non? Que son dos primeiriños, non? Que se poñen en marcha, non? Pero non están sós, na Habana, non? Nós estamos xuntando cartiños para facer ali unha escola. Os de Mugardos, non? Os das Pontes, non? E logo nós, por qué? Porque non facemos algo parecido. E de paso facemos unha festa. Porque os cartos non era así en frío, en internet. Hai que pasar unha nómina, unha conta, non sei que. No. Hai que verse. Porque, como? Hai que facer unha comidiña, se vale 5, se vale 5, poñemos 6. Porque unha peseta para a escola da parroquia, entendamos, non? Pasamos ben a tarde, estamos xuntos, reencontramos a xente, pegamos un baile, miramos, hai unha moza, sai un mozo. É dicir, estes elementos xogan. E entre tanto non nos esquecemos desa outra cuestión e contámonos cousas. En fin, que ven un, que ven outro, que conta, que di, chegou nun barco, non sei que, fulanito de tal, trouxe unha resta de chourizos, ainda veñen frescos, non? Trouxe un saquiño con as patacas, patacas do país. Estes elementos contan tamén, son anécdota, pero é a través desta anécdota que tamén se fixo ese clima de xente, porque houve que facer clima de xente, un recorre, un sai de Ribadeo, de Asturias, porque aos asturianos tamén lles pasou como a nós, pero vamos falar agora de nós, un empeza por Ribadeo e pum, non vai seguido, non é parroquia a parroquia que haxa seguido, pero con moita frecuencia un vai atopando, non? Flaquea algo, Foz, vai Cervo, Nois, cara a Viveiro, non digamos, non? Sigue por Ortigueira, non? Un entra para dentro por Mondoñedo, Sasdónigas, Vilalba, un volve para as Pontes, das Pontes, cara a Pontedeume, Fene, non? E un vai andando, non? Hai anacos da xeografía costeira de Galicia onde pasan kilómetros e non hai unha.
porque tamén depende de onde foi a xente, de onde saiu en maior medida, pero hai bastante, non? Hai bastante hasta que chegamos á saída do Miño, non? Alá en Camposancos e na Guarda, non? E iso, coño, un montón delas empezas a contar, non? Un montón de iniciativas, non? E vas entrando por varios lugares da terra interior do país, na provincia de Lugo, non? Varios lugares da Coruña, non? Menos en Pontevedra, no interior de Pontevedra, non? En Ourense, no Ribeiro un pouco máis, despois hai máis altos en que non. Claro, poñer todo eso en marcha significou xuntar moitas vontades, moitas pequenas vontades, porque case sempre eran modestos emigrantes nestes casos, non? Menos os casos onde hai un potentado que di, aí vai eso, son capaz de construir un edificio e ela vai para eles, perfecto. En moitos casos son vontades de pequenas economías que vou deixar un pouco para isto, non? A veces deixar un pouco para isto ten historias como direi esta de Castrofeito, que hai a 15 kilómetros de Santiago de Compostela, non? Un edificio pequenote, non é un edificio tan fermoso como o das Pontes, un edificio pequenote, pero que aínda así ten dúas placas de benefactores, non? E hai unha das placas de mármore de benefactores que os máis así, en fin, que máis deron, non? E pon nomes de estos de Buenos Aires, estos de Montevideo e estos da Habana. Isto é, tuveron que facer unha rede entre eles, non? Porque non chegaba dun sitio, non? Ou seña que iso permitiu aos do lugar, decir, onde está fulanito, onde está menganito, onde está, pídilles tamén a eles, tal. Oi, é precioso, Preciosa a historia de... Hai fotos sorprendentes, veremos algunha, pois dende América, a través deso, claro, chegan cartos, despois teñen que ser os da parroquia que se poñan a traballar con esos cartos, non? Porque hai que encargar, en fin, hai que facer ventanas, hai que facer muros, hai que comprar cemento, hai que poñer sillares, hai que pedra, madeira, en fin, de todo eso, eu poño isto, eu poño aquelo, eu traio, mercamos, pagamos, en fin, hai que escoller o territorio onde nos movemos, en fin, todo isto, non? Con algunha frecuencia, como decía, non é só isto, é tamén queremos que a escola sexa así, deste xo, e queremos que a escola sexa así, queremos que a escola teña un campo de experimentación agrícola, en algúns casos, non? E aí vai uns recursos para comprar maquinaria agrícola, non? Ou queremos que haxa un pequeno laboratorio, non? Aí vai un microscopio, non? E aí vai unhas probas e mostras de minerales e de botánica e de animais pequenos dende América para que vexan cousa distinta, para que se sorprendan, sorprendéndose para que construan a curiosidade, non? E a curiosidade é unha fonte para tirar. Eso está andando, non? Sí, porque eu... bueno, moi ben. Si queres casi, sí, porque en todo caso despois facemos un recorrido, sí. Cando non é iso, son máquinas de escribir, non? Non era moito máis, se falamos dos anos 20, non? Non me imagino que fora moito máis fácil ir dende aquí a Madrid, por exemplo, non? Que non a América, sí, máis fácil, pero levaba o seu tempo ir a Madrid. Se nos poñemos nos anos 20, non? En efecto, non? E en todo caso, isto é aqueles que están da outra parte, aqueles que configuran a parroquia ou a comarca da outra parte, están nun punto que lles permite tomar conciencia un pouco do que se ven encima. O que se ven encima é sempre un mundo máis aberto. O que se ven encima é sempre un mundo donde hai que moverse sin deixar de ser un, claro, sin deixar de ser un, porque non podemos transmutarnos en ingleses, non?
non podemos transmutarnos en rusos, non? Nin en chinos, non o queremos tampouco, non? Eu non quero ser inglés, non? Queres dir, pero sin deixar de ser un, o mundo ábrese, non? E os da parroquia da Colá veno, non? Ven un pouco, para onde imos, non? E que os instrumentos de educación, instrumentos de cultura, son necesarios, non? Deste modo, pois hai tamén, hai os que poden e levan adiante e fan algunha revista cultural que se edita, non? Para mandar para aquí. Noutros casos, aquí chega unha película de cine, chega en momentos. Noutros casos, chega máquinas de coser. Eso é que xa estaban pensando en que as mulleres quedaran na casa e os homens non sei que. Digamos todo eso, digamos todo eso. Pero cunha pouca de idade tamén podemos decir, claro, pero que carai, en vez de estar así, ao fío, ter unha máquina de coser, caramba, permitía facer algunhas camisolas e algúns pantalóns, que eran necesarios, que non era fácil mercalos. O sea, que ese tamén, en fin, ese elemento, non? O ideal sería que os mozos aprenderan a coser coa máquina de coser, eso sería o ideal, non? Pensar nas mulleres para esta cuestión. Bueno, así, o noso país foise tamizando, foron aparecendo, non? Edificios que o Estado non creaba, que os concellos non creaban, algunhas veces sí, non? Vamos a Ortigueira e, en fin, falamos de principios de século das escolas graduadas de Ortigueira, que non son dos emigrantes, non? Pero máis ben por vía de excepción, non? Que o Estado ou que a administración pública está construindo escolas. O máis frecuente da administración pública é abrir unha escola, que se abriron moitas desde a administración pública, na propia dictadura de Primo de Rivera, como non na Segunda República, non? Pero o máis frecuente é facelo alugueiro, non? Dunha casa máis ou menos con un par de salas grandes para que esa casa fora o destino de esa escola de parroquia, non? Facelo investimento dos recursos necesarios para unha escola non só de unha aula, senón de 5 ou 6, ou de 7 ou 8, para que a escola sexa graduada, para que se poida ir por grados, que supostamente era unha boa metodoloxía didáctica e de organización para poder avanzar nos estudios. Isto é algo que nos anos 20 e anos 30 fundamentalmente se lle debe á sociedade de instrucción dos emigrantes ou emigrantes soltos, pero nesta fase e neste momento son sobre todo as sociedades de emigrantes. En 1928 un periodista os periodistas tamén poden ser educadores sociais, son ben conscientes do seu traballo, son educadores sociais, ainda que non fixeran magisterio ou estudiaran educación social, non? Claro, este é o caso de Luís Bello. Manolo citou entre un dos textos meus máis recentes unha nova edición que eu fago dos textos de Luís Bello. Contolles brevemente. Luís Bello é un salmantino, xornalista, que vive en Madrid, que se aproxima, que nos anos mediados dos anos 10, por a altura de anos 15, entra no círculo de xentes da Institución Libre de Enseñanza, que era o espírito máis aberto e máis preocupado tamén cos destinos da nación, os destinos da España, nese sentido. Entra no círculo de personas que andan con Ortega y Gasset, que publican a revista España, e que están preocupados en como construir un horizonte. Hai beta de republicanismo nesa cuestión, non? Como sexa, andando unhos anos máis, metidos en tempo de liberdade de expresión oscurecida no tempo de Primo de Rivera,
ten unha idea luminosa, que a nosa, ademais, ao paso do tempo, nos parece moi luminosa. Xa que non podo facer política, era así, porque están as vías atuídas, xa que non podo facer política, vou facer política. Empeza no ano 25, isto farai hasta o ano 29, durante 4 anos, recorre gran parte da xeografía española. De Cataluña, da provincia de Madrid, de Andalucía, Asturias, terras de Castela, terras de Valencia e terras de Galicia, e de Extremadura. Que fai? Vai pasar as tardes, vai viaxar, vai conocer paisaxes, xeografías. De algún modo, sí. Leva un programa e na educación e na escola, na sociedade daquel tempo, hai minorías sociales que teñen moi boa educación, sí, e que teñen bons colexios, primarios ou secundarios. Nas capitales de provincia hai acreditados institutos de bacharelato, pero é pros da capital, e o resto da provincia que ou teñen que estar nunha pensión, cunha señora, se poden, se non poden, e senón moitas posibles intelixencias pérdense ou quedan no marco do entorno rural no que viven. Se non, son colexios privados. E algúns son modestos, pequenas academias, de acordo. Outros son colexios de élite, ou colexios religiosos, pero que costan cartos, que hai que pagalos, e hai moita xente que non pode pagalo. Eu voume dedicar non a mirar para as escolas dos acomodados, non, vou mirar para as escolas populares, vou mirar para as escolas da maioría social. Entón fai un recorrido por grandes lugares, por grandes espacios da xeografía rural española. E tomando nota. E coas notas dedícase desde o ano 25, como xornalista, de boa pluma, con moita sensibilidade, a escribir columnas, visita de escuelas. Visita de escuelas, donde as publica o periódico El Sol. El periódico El Sol se o vemos hoxe, é un pouco perralleiro, é modesto na impresión, ten unha modestia, claro, ten a modestia de moita da prensa dos anos 20, por outra parte, non? Pero de espírito, en modo como enfoca o traballo xornalístico, xugaba o papel que hoxe poderíamos decir que ven xugando o periódico El País, unha trayectoria de anos. Nese espacio de centro-esquerda, quizades, non? Nese espacio de un certo liberalismo e unha certa preocupación pola xusticia social. Aí está El Sol. E os que leen El Sol son efectivamente unha variada gama de liberais reformadores, de socialistas, xentes de cidade, etc., que teñen ocasión con moitos, polo menos unha vez á semana, dentro do ano 25 e o ano 29, ler unha columna visita de escuelas, que cada día presenta un caso. Os casos generalmente son lastimosos. Falemos de Valencia, falemos de Cataluña, porque así que salimos de Barcelona, falemos de Asturias, falemos de non sei onde, e finalmente, no ano 29, falemos de Galicia, non? Panorama, dice, oiga, miren ustedes, autoridades, con este panorama estamos en Europa. Somos, no peor sentido, somos africanos, no peor sentido, non? Enténdaseme. Dice, Europa empeza nos Pirineos, aquí non, porque con estas escolas, con isto non se pode facer nada. Hai que facer un plan de traballo absolutamente, porque nas escolas é onde generamos o futuro do país, un futuro, di el, un futuro de amplas capas sociais, que teñen conciencia suficiente da cidadanía, que teñen elementos e unha base cultural e unha base de coñecementos suficiente para vivir no tempo que nos toca vivir, na contemporaneidade. E alá no ano 29 xa que se lle fai unha homenaxe a él, unha homenaxe nacional, unha homenaxe español, encabezado por Araquistain, non?
e é reconocido o traballo, porque efectivamente non é que gañaba Luís Bello con esta unha certa credibilidade diante dos amigos, fin, diante de periodistas, pero non moito das viaxes, pois xa se poden imaginar ustedes que pois tampouco eran doadas e eu podía estar facendo unha cousa de gabinete tranquilamente en Madrid, escribindo na miña Remington, non? E non estar por aí tomando, en fin, se chove, se non chove, se tal, bueno, en fin, como sexa, non? Pero el recorre tamén unha parte notable de Galicia, son 37 crónicas de Galicia, non? E concretamente nas da provincia de Lugo, non pasa polas Pontes, en fin, o propio tempo estaba limitado para el en cousas, non? Pero pasa pola orla marítima, non? E di, oi, soberbio, o que están facendo os americanos, dice, soberbio que están facendo en tal pum, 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 da provincia de Lugo, non? Soberbio en tal sitio, soberbio, menudo edificio, parecen palacios, di el, en moitas ocasións, non? Soberbio, isto é unha obra de redención popular, un pouco ben a decir así, non? Bueno, pois isto é o que tamén ocurre aquí, non? O que tamén ocurre aquí. Que pasa polas distintas escolas das sociedades de migrantes? Bueno, como se comportan? Non son todas iguales, non? Non son todas iguales porque non son todas iguales. Unha cousa é este fermoso edificio e outras son as escoliñas que hai en parroquias ao rededor, claro. Unha cousa é aquela situación en que dice, bueno, somos capaces de construir un edificio pero non temos para pagar un mestre nin para facer un seguimento constante. Construímos o edificio e dicimos, concello, autoridades públicas, aí lles queda isto, poñan ustedes, por favor, o mestre, non? É a situación de unhas máis modestas, outras máis floridas, damos recomendacións para que se faga isto, para que se faga aquilo, para que... O sea, que hai unha gama, non? Son todas laicas? Non. Unha parte delas son non extremosas, enténdaseme, son tolerantes, abertas, e hai algunhas que din, bueno, a cuestión da educación da fe que se ocupan na igrexa, aquí nos ocupamos efectivamente dunha educación moral que as persoas debemos ter e ocupamos de ciudadanía, non? Nese sentido máis aberto republicano, non? E que a xente teña capacidades para ser autónoma na vida o máis autónomo posible, non? E para ter o desenvolvemento máis positivo na vida, non? A gama de realizacións entón moi amplia, bastante amplia, a gama de diversidade que hai nas escolas tamén, maioritariamente non eran, como digo, non eran nunca unha escola é un espacio de revolución social, digamos, entendámoslo así, non? É un instrumento, é unha ferramenta, non? Coa que traballar pola liberdade, e isto sí, eu creo que esta idea está no conxunto das escolas, non? É traballar por algún entendemento de xusticia social, non? Depois hai unha parte delas menor, hai unha parte delas menor que traballan moi conscientemente tamén pola galeguización. É unha parte pequena, que traballa pola presenza da lingua galega, por contidos de cultura galega. Hai máis, en todo caso, hai máis que traballan por presenza de cultura galega e son algunhas máis animosas con algúns líderes de opinión de América e con presenza aquí e enlaces co movimento societario, co movimento campesiño, coas sociedades campesiñas, ou que logo con líderes que logo conectarían co Partido Galeguista, non? Dice, bueno, vamos a facer labor galeguizadora tamén nas escolas, claramente, non? Hai tamén varios debates en 30 anos que se suscitan, non? Debemos facer escolas, debemos dispoñer de escolas para preparar a xente para que migre, ou debemos preparar a xente coa conciencia de que se cadra o mellor non é emigrar, se cadra hai que pensar en que o país é un país que ten moitas potencialidades e entón hai que a xente que sexa o suficiente capaz para entender as potencialidades e para sacar, non?
e para sacar dende aquí riqueza no económico, riqueza social, riqueza cultural, non? E desto, efectivamente, pois tamén hai un debate que se suscita entre eles, ás veces con acritude, supoño que sí, porque está por facer e xa non o poderemos facer, porque habería que botar tempos alá coas persoas que viviron, habería que ver como as sociedades de instrucción, se falamos polo menos dunhas 200 sociedades, poderíamos dar un número máis alto, pero se falamos dunhas 200 sociedades de instrucción por distintos lugares de América, a veces con 100 socios, a veces con 150, a veces con 80, a veces con 20, con 30, pero en calquer caso, cando acordan un reglamento con artículos que ten que haber un presidente, ten que haber unhas eleccións, ten que haber uns procedementos de toma de actas, acordamos isto, hai que poñerse en contacto con empresas, cos da terra, hai que non sei que, hai que facer isto, hai momentos de crise económica, non chegan os cartos, de onde os sacamos, como facemos para continuar, cuidado que temos que manter a escola, temos que facer isto, temos que facer aquilo, eso mesmo para eles, o sea que hai no da sociedade de instrucción hai a escola da COQUE que eles favorecen, pero hai a escola que son eles, non? Hai a escola de educación social, de cidadanía, que en todo eso se está organizando por parte deles, non? Bueno, este é o fenómeno, esta é unha memoria que nos chegou a nós, un pouco deteriorada porque non sabíamos, non? É porque de un lado, de outro, por xentes tamén desde ámbito do que significa a arquitectura de casas e presenza no rural, en vilas, ou de aspectos de empreendementos industriales ou comerciais ou banqueiros, en fin, hai de distintos lugares desde que comeza, sobre todo os anos 80, hai 30 e tantos anos, foise reconstituindo, non? Fomos como tomando nota e tomando conciencia de ese legado, non? Que é bonito, que é bonito, que é interesante, non? Que é como grandes sectores de poboación que non se ocuparan un pouco da colectividade, sen querer, aínda que sexa a escala da parroquia, a escala da comarca, pero porque se suman vontades, porque resulta que hai unha certa comprensión colectiva de que algo colectivamente hai que facer, non? E fixeron moito, non? E cobraron conciencia, non? Conciencia de colectividade, conciencia de galegos, non? E deixaron un legado, claro. Ese legado, probablemente aquí, entre vostedes, bueno, aparte de decir, pois efectivamente aquí vimos todos os días e aquí estamos, utilizamos a biblioteca, as aulas, non sei que, pero sin ser daqui deste mesmo lugar, probablemente máis de ustedes, máis de un tamén, e eu tamén fui un edificio tamén que foi tal, e eu tamén, e meu avó, e meu tío participou, e non sei que, en fin, o meu tamén, quer dizer, unha historia colectiva bonita, non? Bueno, pois, vou terminar xa, polo menos esta primeira cousa, para sinalar que isto foi o que comenzamos a ser conscientes e a poñer de manifesto en información en distintos ámbitos, lugares, en distintos escenarios, a través dos medios de comunicación, xa hai distintos programas audiovisuales, ben sexa na televisión de Galicia ou ben sexa en ámbitos un pouco cinematográficos ou de rescate de imaxes que de un modo ou de outro isto está de algún modo contado e o que para decir que efectivamente presento tamén con isto o número 53 neste mesmo ano da revista galega de educación, pois quixemos dende Nova Escola Galega facer un balance, non?
non estaba na miña idea inicial. Está aquí unha persona aquí na sala, César Martínez, que te vexan, César, que creo que el acordouse César e dixo, oi, este ano no 12 en San Claudio, non sei que, é o centenario da escola e tal, había que facer algo, non? Había que facer algo. Pois non pensáramos nesa cuestión, porque non? E entón puxémonos nesa idea, non? Varios. El tamén, outro profesor que fixo a tese conmigo sobre as escolas, sobre todo as escolas de Valmiñor, outra institución portentosa en Gondomar, por baixo de Vigo, non? Magnífica, extraordinaria, non? Con unha certa riqueza, cun peso na comarca do Valmiñor enorme, non? E con traballo de todo tipo, non? Hasta tiñan zapatería, hasta facían zapatería no colexio. E era interesante, porque había nenos que non tiñan calzado e iso permitía calzar aos nenos. E tiñan imprenta, e resolvían para cousas do colexio en imprenta e para cousas de fora. Gañaban algo e servía para o colexio. Chegaron a ter unha biblioteca enorme, máis pequena que esta. Máis pequena que esta, que está ben cuidadiña, Bueno, pero tiña unha fermosa biblioteca igualmente, non? Nun centro que hoxe sigue sendo un centro vivo, non? É un centro de formación profesional e con profesores que teñen conciencia de onde están, non? Bueno, total, que este ano entón decidimos facer, en fin, en 50 páxinas da revista Galega Educación, unha posta a punto, en tanto que hai 30 anos de investigación e de aportacións de aquí e de acolá, tratamos de ver, non? Bueno, que pasa, en fin, como foi un pouco a vida de ideas, a vida de ideas dos galegos na Arxentina, como foi os emigrantes e as escolas ante a cuestión do galego, como foi os emigrantes e os liberales e a masonería, tal, como son a arquitectura que nos foron deixando, non? E entón un arquitecto define un pouco varias tipografías, varios tipos, non? De escolas, de modelos, tal, como é, en fin, en determinadas comarcas, comarca de Negreira, por exemplo, na comarca das terras de Ferrol, das terras de Ortigueira tamén, é dicir, como aquí, unha serie de cuestións, como foron resolvendo, como as foron abordando, non? Como se situaron ante o galego, non? Como se situaron ante o laicismo, como se situaron ante a didáctica, ante a escola nova. Bueno, quixemos presentar eso. E creo que logramos coa firma, coa intervención de 9 ou 10 personas, incluído Manolo Souto, un traballo moi bonito, por certo, que nos faltaba, que é como procede unha sociedade de instrucción desde dentro, como foron un pouco construindo a idea de que como facemos para que ao final exista isto, non? Bueno, pois contalo a partir do caso das Pontes, creo que con a Valencia está igualmente tamén expresado. Así, xuntamos unha serie de firmas de persoas reconocedoras e procuramos cuidar a imaxe de época, a imaxe de momento, non? De tal modo que texto e imaxe, en fin, puideran dialogar. E puideran dicir, é lindo, é bonito ademais, non? É ilustrativo, é exemplar. Isto é, eu quería, quizás excedo xa o meu tempo, pero non me resisto a propoñerlles unha lectura que vou facer quizás un pouco rápida. Texto que creo que César e Manolo, por lo menos, creo que coñecen. Era un texto de Curros Enríquez. Curros Enríquez, xa no 1905, cando se inauguran as escolas de Ares, pero podría servir para isto. Escribe. El está naquel momento, Curros, está na Habana, non? En Galicia, Revista Regional, escribe un texto, castelán, escribiu naquel momento, eu traducino á lingua galega, e di así:
ben polos aresanos, ben polos das Pontes, ben polos ponteses. Se o que fai a colonia aresana en Cuba en beneficio da instrucción no lindo poviño é que todos os seus fillos por onde queira que vayan levan na alma, como o levo eu dende que o vin sendo neno. Dice, si, tal, se, salto aí 3 líneas, se o que fai esa colonia de emigrantes, o fixeran as dos infinitos povos de Galicia que andan dispersas polas 5 partes do mundo, entón a nosa pequena patria nada tería que envidiarlle en cultura aos estados máis prósperos da Confederación Americana do Norte, nin a Bélxica, nin a Suiza, nin a bella Europa. 1905. Dice, se fixeran todas como están os facendos deste povo, sería unha maravilla. E depois houve moitos que empezaron a facer. Dice, para os políticos de agora que alá en Madrid se reparten anualmente o produto do traballo nacional en soster unha lista civil afrontosa, un exército mandado por lobelaces e tenorios, caciquismo, diputados caciques, excelentes conquistadores de corazóns e unha burocracia inepta pola mobilidade a que condena a súa orixe precaria, como que se renova en cada cambio ministerial, deshonra eterna de ignominia, a ser o vergoñento espectáculo que nos dan a isto as escolas das nosas montañas, fala do mal estado, entregadas a infelices pailáns con nomes de mestres que apenas saben deletrear e garrapatear un apelido, decía, o mal estado da escola, non? E aínda así tan escasos que é frecuente atopar polos camiños tenras criaturas de 8 a 10 anos torradas baixo un sol canicular no verán e xeadas de frío atravesando a pé das serras ásperas e cubertas de neve en inverno en dirección á escola, situada a 2 ou máis leguas da súa casa, nun cortello ou nun palleiro, tendo por todo o mobiliario o carro de vacas e o temón do arado, por asento o xugo de bois e por único libro de lectura o proceso do vello reparto veciñal ou prorrateo das vendas forais coas declaracións dos levadores e as protestas dos cabezales e as fórmulas escribanís que infiltran nos neniños o espírito caciquil preparándose admirablemente para futuras empresas preiteantes. Non é isto o que eu quero, non? Esas escolas sostidas, fomentadas e toleradas polos nosos partidos son outros tantos centros de rebaixamento moral e intelectual, outras tantas fábricas de degeneración psicolóxica onde se deforma o espírito do neno e onde se lle prepara para toda clase de servidumes, onde se atúen de conceptos sórdidos e estúpidas nocións as células cerebrais da nosa xuventude, predispoñendo á emigración, ao abandono do país e da familia, para pôr en xogo o único que se pode destruir nestes tugurios, o músculo, exercitado no trote dos camiños, no traballo cos animais e cos rudos labores do campo, triste necesidade creada por esa mesma educación da muller e o neno na nosa terra. Que máis explicación a ignorancia das clases baixas e a falta de civismo e de carácter que observamos nos que desde elas se soerguen por azares da fortuna a outras esferas, que outra explicación que esas deficiencias no ensino primario e nas escolas, onde, na vez de ofrecerse pasto aos nobres instintos do home, se estimulan todas as malas paixóns que enxendra a ignorancia. E un pouco di isto, non? E di un pouco máis abaixo, por iso non terei nunca frases bastantes para celebrar os obreiros aresanos. Masóns, obreiros aresanos. Non está falando dos masóns, que ele era, Dice, meus queridos colegas, quen, co escaso remanente dos seus modestos xornais, apenas suficientes para as súas atencións en centros de poboación tan caros como a Habana, atopan o modo de fundar e soster no seu pobo unha escola de varóns e se dispoñen a establecer outra para nenas, dotando a ambas as dúas de profesorado intelixente e apto para ese altísimo ministerio, dotándoos de libros e material suficiente e ata de local propio, a ser posible amplo e con todas as condicións que a hixiene recomenda e as modernas necesidades exixen. Bendición
beizón para eses dignos e abnegados galegos que tan fermosamente responden ao exemplo que lles está a dar o insigne benfeitor señor García Barbón, outro fillo do traballo, gloria e facenda, é máis lexítima, a máis lexítima da nosa patria. Para eles non haberá estatuas en vida, porque nin as piden, nin haberán de aceptalas, aínda que llas concederan. Porén, sin embargo, haberá sempre un altar nos corazóns patrióticos e bendicións de gratitude na posteridade e na historia. Vaya para eles. Moitas gracias. Podemos agora facer así un repasiño de algunhas imaxes un pouco rápidas, non? Esa é de Escola de Lalín, vamos andando, vamos vendo algunhas cousas, non? Hai nas pequeniñas, hai nas modestas, non? Como a esa, non? Queda así, vamos pasando. Imos vendo, sí. Moitos lugares son modestas, han de aparecer outras que son así, pero o interese un pouco de ver todo, non? Hai que pensar que eso é un edificio pensado para a escola o que acabamos de ver, non? Algúnas, claro, están con fotos de agora tamén, hai que pensalas tamén que estarían máis encaladas, máis fermosas, aínda sexon modestas. Esta non era modesta, esta xa era moi bonitiña, a Casa de Cultura en Bandeira ao día de hoxe é moi orgullosos que están dela, non? En fin, esa, se a poñemos encaladiña nos anos 20, pois era modesta, claro, pero ainda era outra cousa, así dá menos graza, non? Hainas aínda en uso, non? Como podemos pensar, non? Lalín, Soutolongo, hai aquí unhas poucas desas terras, porque son fotografías de Xosé Manuel Malleiro, non? Quintillán, non? Esa é a lección do mestre de Ferrado, bueno, ou do avó. Eu creo que están máis no outro arquivo. Sí. No outro arquivo hai máis. Hai moitas fotografías, sí, pero eu prefería máis que ver imaxes sin máis. Creo que é así, non recordo agora ben. Estamos... A infancia traballadora. Esa é unha foto, esa é unha foto da Habana. Vamos ver, eu creo que ese día, creo que deberon pensar, oi, hai un día que vamos facer foto, O sea que ese día vide todos con corbata, cuidado, porque, claro, porque non, sabendo que iba a ser unha foto para publicar en Vida Gallega, que esa foto iba a chegar aos familiares aquí, que nos vexan, estamos na Habana para algo, gañamos un xornal e temos para unha gravata, en fin, temos boa cara. Isto é, tamén ali non só aprenderon a cidadanía democrática, a sociedade de instrucción. En parte dos lugares, e moi declaradamente na Habana, dispuxeron tamén o centro, o extraordinario centro, e eu vino, estuve dentro. Chorei, se direi algo máis, vendo ali as plaquiñas da sociedade de instrucción. En fin, un é débil e chorei un pouco coa emoción. Pero naquele edificio que é extraordinario, pois resulta que ali tuveron tamén o que chamaron Plantel de Educación Concepción Arenal. A altura de 1905, 1907, 1899, eran 2000 alumnos. O que vimos aí son alumnos de escola primaria, de música, porque hai banda de música tamén, de teatro, de comercio, de inglés, hai varias cousas, non? Que tamén hai biblioteca,
tamén se cultivaron, non todos, claro, digo 2000, e cantos galegos había na hora, moitos máis milleiros, pero 2000 é un número ben alto, non? De persoas que acoden para socializarse, para estar con amigos, para non sei que, para aprender, e ese día deben decir, oi, vamos facer unha foto, para mandar, pois, Gravata, sí señor. Fornelos de Ribeira, Salvaterra, Festa da Árbore, a cousa que se facía nas escolas de emigrantes, plantar árboles, entre outras cousas, non? Claro, facer valer e pensar no valor das árbores, non? Restos, non? Restos a día de hoxe. Ares, 1917, batallón infantil da Escola da Alianza Aresana, non? Os batallóns infantiles un pouco denostados con algunha razón, pero porque era a idea do desfile cun fusil de pau, non? Pero, bueno, esa idea de, en fin, se miramos así un pouco na distancia, o desfile dá unha certa vistosidade, non? Era un pouco probablemente o que se pretendía mostrar, non? Alianza Aresana, 1908. Eu creo que nun dos archivos, agora non recordo, está o edificio escolar das Pontes tamén, si, Franza e Seixo, si, Mugardos, dentro da escola, non? Si, tamén, se é correcto, Bergondo, ano conocer, moi probablemente, hoxe está un pouquiño cambiado o edificio, pero é un edificio considerable, e como a este, a Desada, hoxe está, eu creo que está encaixada entre outros edificios, o edificio de Sada hoxe, non? Que lle quita a fermosura que puido ter naquel momento, non? Na fermosura que puido ter naquel momento, que ten unhas terrazas, non? E esas terrazas era pues, para asomarse, para estudiar a xeografía tamén desde a terraza, na observación exterior, non? Isto está no Concello de Fene, non? O Curros Enríquez, non? Sí. A inauguración da Escola de Sedes, Narón, 1921, non? Ese era Francisco Sabín, foi el que deu gran parte dos recursos, non? A día de hoxe, nos tempos actuais, non? O edificio está pintado neste caso. Sociedade de Besana, non? Exactamente. Na Sociedade de Besana, que foi no mes de maio, non, César? Ou en marzo xa, sí, claro, efectivamente, está restaurada. Foi no pasado mes de marzo que se fixeron jornadas de Nova Escola Galega ali, e quedou unha plaquiña, como debe ser, non? En constancia, non? E en recoñecemento da memoria, claro. Ajá. Exacto, exacto. Moi ben. Escola da Sociedade de Instrucción, a de Besana, en fin, con todas as en obras, non? San Adrián. Cando, claro, había edificios moi modestiños, outros non, este é un edificio moi bonito, non? Claro, ten esa típica estructura, xa podemos entender, escola de nenos e escola de nenas, non? Vivenda pós mestres e algo de instalación común, non? Pero ten un cercado, probablemente tiña un xardín, probablemente o xardín estaba cultivado, ten a palmeira, non? Que é un pouco, que probablemente veu da lá, o plantón, non? Si. Barreiros en Mañón, porque despois tamén hai barreiros no norte de Lugo, inda que o barreiro do norte de Lugo non ten, non? Non Mañonesa, sí. Sí? Está abandonada, sí. Está abandonada, non? É que ahora esa parroquia está moi Está ali caída, xa, claro. Está dividido a comarca. Bagazos, sí. Terra de Viveiro hai bastantes tamén, pero, en fin. Pero está moi ben dotada, verdad? Sí. Esas esferas... Sí, claro. Sí, está ao pé da carretera. Sí, está ao pé da carretera, efectivamente.
Eu xa hai anos que non paso por esa estrada, pero eu mesmo fixo unha foto. Esa sí, esa vina moi recentemente, porque esa está moi á beiriña de onde foi a miña. Pero esa está moi linda, está de chocolate, parece, si, está teñida cuidadilla de carai, si, si. Valadouro, si. No día da inauguración, Ramón Salgado Toimil. Ramón Salgado Toimil era un ensinante na Mariña de Lugo moi considerado, moi laborioso, moi responsable no traballo. Home católico, por outra parte, tomoulle medo aos marxistas, digamos, no 36, e por un momento fixose falanxista. Non quería ser fascista, non? Pero de algún modo no seu caletre estaba, e finalmente morreu á altura do 40, e hai un texto aí polo 39 que é un pouco como unha confesión del de dicindo acabo de como engañeime, metínme por donde non debía, non? E morreu, non? En fin, é unha persona respetable nese sentido. Escola de Bacoi, Alfoz. Sí. Progreso de Lousada. Progreso de Lousada, Terras de Villalba, claro. Exactamente. O arco, ese arco florido, non? Por veces era unha festa, non? Lousada que outra está restaurada. Está restaurada, menos mal. A Aurora de Somozas, Como eran as grúas, non? Como eran as grúas, para poder traballar, A Santa Vallesa. Que era, esa sí que tiña un currículum. Sí, a Santa Vallesa das boas. A Galeguización do ensino. Sí. No seu currículum. Sí. Das boas, descuidadas, con Alfoz. Edificio de segundo ensino, xa en Lalín, sí. A mellor vida tamén. Sí, Claro. García Hermanos, Betanzos, os irmáns, os portentosos irmáns García Hermanos, xente que fixo riqueza, pero que sempre pensou na xente humilde, polo que parece, non? E considerou de xeral estima, non? García Hermanos. Luou, cerca de Santiago. Ahora está moi cerca, digamos, as comunicacións. Claro, a estrada en algún tempo ainda estaba a 20 km de Santiago, ainda era un pouco lonxe, non? Ainda a estradiña era miúda, non? Agora logo se chega, non? Bueno, todo o entorno está absolutamente cambiado, non? Bastavales, campanas de Bastavales, que decía Rosalía, a mellor vida. Neste caso é Virrei de Indias, Illas Filipinas, é unha cousa que procede do século XVII, non? En Silleda, anos 20, non? Sí, que era dun arquivo, estaba nun arquivo e noutro, non? E volve a aparecer Curantes, a estrada, o coro da escola, Había, ainda lle dicía un rapaz, unha rapaza estudiante con estudios musicais. Hai 2 días lle dicía, había mestres que interviñan, tamén hoxe, claro, pero nos anos 20 e 30 que interviñan en coros e
en bandas parroquiales, en canto que había máis bandas naquele momento, había unha certa presencia de mestres, como un máis, ou a veces con coñecementos musicais, a veces quen era mestre previamente fora seminarista, e ao ser seminarista aprender a música, non? Por lo menos aspectos básicos de música, meterase cun instrumento, un pouco por aí podemos entender unha parte de mestres metidos no campo da música en varios lugares, non? Mellor vida. Sí, dalle adiante. Taragoña, en Rianxo. Esta tamén agora está así, e sin embargo se a viramos caleada, un color cremiña, non sei que, hasta diríamos é un edificio moi bonito, un edificio lindo, non? A vida hoxe está integrado na cidade, grupo escolar fundado por Ramón Nieto en Lavadores desde Chile en 1923, foi potente, non, en fin, foi potente, quero dicir, dentro, tiña boa dotación de equipamento didáctico, recursos, ben, sí. Falaba Curros Enrique de García Barbón. García Barbón era de Berín, mandou facer escolas en Berín, foi un potentado, fixo riqueza, pero era masón, e non tuvo fillos, non tuvo descendencia, entón distribuiu riqueza, comprou, García Barbón tiña unha colección pictórica importante, que a celebra e que a gusta e que a está utilizando a cidade de Vigo, está no Museo Municipal de Vigo, ten unha parte da súa colección pictórica, cadros do 17 e 18, que é patrimonio que reuniu García Barbón, que fixo tamén este edificio que si tivera unha praza grande diante lucía moito máis, o pegarlle edificios á beira un pouco faino como máis humilde, pero se collemos todo o edificio, todo ao longo para baixo, ves que se capta mellor aquí que non na pantalla, pois resulta que ve este edificio e eu que tuve oportunidade hai 2 anos, en fin, hai 2 anos, sí, de visitar por primeira vez a cidade de Buenos Aires e de ver ali edificios escolares, digo, isto podía ser un bo edificio en Buenos Aires de edificio escolar. Ten a traza moito, ten o aire. Isto da Ramallosa, aqueles que dixen eu tiñan o taller de zapatería, e tiñan imprenta, non? Tamén aprendían prácticas agrarias, e tamén facían excursións, hai un pouco de todo, e teñen todos un mandilón. Aí está o edificio, non se aprecia aínda ben de todo, é un edificio en U, ou seja que temos aquí o frontal do edificio, pero logo vai con dúas alas, non? De cada parte, o sea que ten campo de deportes por detrás, e ten o que conecta un pouco o conxunto do edificio, potente, bo, e houve moito traballo, moi xeitoso. En Mos tamén, Vigo ten Nigrán, ten Mos, ten Gondomar, ten Baiona, aquela beira, este edificio desapareceu, foi unha pena, eu non sei exactamente, non coñezo ben a historia do Porriño, e 1908, as escolas Fernández Areal, era bonito, non sei exactamente cal é a razón. Cristiñade, La Aurora, El Despertar, La Aurora, teñen eses nomes, non? Que aluden á luz, a imaxe da luz. A Aurora, sí, de Cristiñade. Este me parece que xa, creo que vimos no outro arquivo,
unha cousa parecida, porque hai imaxes similares de varios lugares. Isto é en Ponteareas, é un bo edificio, en construcción, en Arbo. Arbo está absolutamente fronteirizo con Portugal, pasa ao Miño, tiñan barca, agora teñen unha ponte. O sea, é un edificio potente tamén. Ao final decidiron os emigrantes facer tamén unha escola agraria nele, dir nesa dirección. Tomiño está así, a aurora do porvenir, non? Volve ser outra das escolas en Estás, sí, Tomiño, e no Baixo Miño, sí. Esta sí, esta frase moi... sí, a ver, isto cando esta frase non se vía ben na foto o lema, e cando eu o recuperei como un amanuense medieval, neste caso, porque non está sacada xa directamente da revista, que non se vía ben, con moito cuidadiño fun sombreando as letras, porque unha frase extraordinaria. Los pueblos sin instrucción son esclavos e víctimas de los tiranos. Entón aí era celebrando a festa da escola que inauguraban, non? Probablemente termina aí, non me acordo xa si terminaba aí. Bueno, pois isto probablemente teñen algunha pregunta e eu xa, en fin, da miña atención xa cara a ustedes eu abusei. Se teñen algunha pregunta, encantado de poder responder, non? Bueno, gracias pola vosa presencia. Eu voulle facer unha pregunta e así abro o debate. Vale. Que das palabras que lle escoitei da acción das sociedades de instrucción, o que nos pode quedar claro é que a acción das sociedades de instrucción viña derivado da inacción do Estado, porque quen tiña competencias para crear escolas e dotalas de mestres. Entonces, como, en Galicia houve acción das sociedades de instrucción que supliron a labor que tiña que facer o Estado. En Asturias, sobre todo, e en Cantabria, en menor medida. Pero, que pasou no resto do Estado? Porque, home, había moitos menos emigrantes, pero seguramente había inacción das sociedades de inacción do Estado, pero non había sociedades de instrucción que supliran. Sí, xa está, sí. Sí. É verdad. De todos modos, a xeografía da emigración a América en España é moi inferior, de quitado un pouco Cataluña, pero que non é unha emigración extensiva. Eu creo que a emigración a Cataluña a América é unha emigración con presenza organizada, de unha certa movilización social organizada de ideas entre socialistas e anarquistas. Hai canta poboación de Cataluña foi a Argentina? Menos. Eu creo que polo que levamos visto é algo así como do Ebro para Occidente e do norte de España, do Cantábrico, non? De tal modo que colle tamén o norte de Portugal, singularmente. Onde vai o norte de Portugal? Ao Brasil. E galegos non van ao Brasil? Si, os galegos tamén van ao Brasil, pero decidiron ir moito máis a Cuba, decidiron ir moito máis a Argentina. Cuba en primeiro lugar, Argentina, Montevideo, Uruguai, pero Montevideo, Brasil, México, e logo un pouco por aquí e por acolá. De modo que de toda esa terra que abrimos así, dende terra de Cameros, dende a Rioja,
para Galicia e para o norte, cal é a terra máis densamente poboada, de onde hai máis? Cántabros hai uns poucos, asturianos hai uns poucos máis, galegos moitos máis. Claro, entón o fenómeno obsérvase tamén un pouco na mesma densidade das xentes que van. Practicaron isto mesmo, logo non foron andaluces, foron extremeños, foron castellano-manchegos. A dimensión dos que foron neste período das dúas últimas décadas do XIX e das dúas primeiras décadas do XX debeu ser moito menor. Debeu ser moito menor, de feito, os estudios máis alá da cuestión das escolas e da educación, os estudios que hai sobre mobilidade migratoria, en fin, España, América do Sur, movimentos sociais, iniciativas, tal, que efectivamente convócase desde a Facultade de Historia, dende sociedades históricas, dende o mundo económico, unha parte deles que eu levo visto, claro, máis alá do campo estricto de educación, apunta bastante ao norte, os propios estudios que bastante a ese norte do Cantábrico, non? E a ese norte que vai un pouco abríndose, non? Hasta o norte de Portugal. Ou seña que o fenómeno de presenza de escolas de que fai o que non fai o Estado ten algo que ver co peso migratorio, pero hai outro elemento tamén, xa con dúas palabras. Seguía en vigor nesas décadas do XIX, nestas décadas do XX, esta cuestión que marcara a lei Moyano de instrucción primaria en 1857, que decía as entidades de poboación que teñan 500 habitantes, non 500 veciños, sino a totalidade, terán unha escola completa, e se non terían unha escola primaria, senón unha escola incompleta. Bueno, ese elemento facilitou en que un vai a Soria, extremadamente rural, máis alá de tres pequenas cidades, Burgo de Osma e a capital, extremadamente rural, pero os povos teñen edificio escolar, ahora son povos deshabitados, pero hai 100 anos eran povos de 1000 habitantes, cantidad deles, e fixeron escola, a propia administración. En Galicia, dada a extrema reducción do número de habitantes de cada núcleo, a metade dos núcleos, agora non poderíamos contar así, porque hai moitos abandonados ou en proceso ou que quedan, en fin, media dúcia de familias e tal, non? Pero no tempo este en que falamos, a metade dos núcleos de población de España estaban en Galicia. Con que dimensión? A dimensión de 100 personas, 100 a 200 personas, así, de tal modo que nesa circunstancia, efectivamente, e pasando a través do sistema político da restauración, do caciquismo e do turnismo, é que os que gobernan neses momentos sustancialmente son liberales conservadores ou conservadores en todo un período extenso de 40 anos hasta que as masas sociales empezan a tomar un pouco conciencia, pero estamos xa casi na fronteira dos anos 20 e por eso ven a dictadura ante a toma de conciencia a blanda, depois viría a outra, entón o que acontece é que, mentras tanto, os representantes políticos que están no Parlamento invertir en educación e preocuparse por crear escolas non era un asunto que lles fixera gañar votos, non? Diríamos, non? De tal modo que a dispersión de entidades de poboación, o escaso número e o non contar a educación como frecuentemente non conta como debe de contar como instrumento de conxunto de ciudadanía, pois fixo que aquí a precariedade na existencia de escolas fora absolutamente tan notable que efectivamente son os mesmos demandantes e as mesmas persoas que son en moitos lugares os que toman a conciencia de que deben facer ante o Estado que non fai, non? Non quero
primeiro, non quero dar a idea que os emigrantes eran esquerdosos, non? Ou seña, entendámonos, a volta de 1930 hai por riba de 800.000 galegos por América adiante. De repente todos esos votaban en esquerda e en nacionalismo. Non. O que pasa que entre 800.000 se falamos de 100.000 que están implicados en creación de escolas modestamente, é unha densidade importante, non? Pero, si... Non os inmigrantes, son todos os que facían escolas ou donaban dinheiro para as escolas, eran todos progresistas, non? Porque non dá a entender que dereito... Sí, no fondo eran progresistas, sí, non necesariamente, ao dicir isto, non estou dicindo, e non debemos entender, eran de esquerdas, non, a persoas de espírito aberto, que entenden de que a cultura debe estenderse, nun sentido, debe estenderse, que a cultura debe axudar para ter instrumentos para gañar a vida, e para gañar a vida con unha certa consciencia, e ter un espírito de ciudadanía, ter un espírito de tolerancia, e se cabe a ter unha certa idea de solidariedade social. En esos termos, pois efectivamente, na creación de escolas, sin coñecer ben agora o pensamento de Blanco de Lema en 1870 ou do outro, ele xa sós, estou predisposto a considerar que hai un espírito liberal e progresista, hai un entendemento de que é bo, non hai que terlle medo ás letras, non? Non hai que terlle medo, non? Efectivamente, non? García Hermanos, non? García Hermanos chegan a ser dous potentados que se teñen diñeiro para facer as súas viaxes de turismo, que non teñen as masas populares, os sectores populares, non? E levan a súa pajita e as súas boas garabatas e andan con xente fina, se é do caso, non? Pero, ao tempo, saben que non vamos a provocar a revolución social, pero hai xente, velliños que hai que tal, fai falta un asilo, fai falta escolas, e hai edificios escolares e que sexan bons, hai que darlle traballo á xente, aos xardís do pasatempo, que maravilla, que maravilla, non? Un lugar para esparcimento xeral, para a curiosidade, non? Para a curiosidade, abrir, mira, o mundo, non temos televisión, pero temos isto para falar do mundo, non? Tanta curiosidade que se pode suscitar en todas as persoas de arredor, e mentras tanto, xenerando traballo, non? Que se xeneraron traballo e xornais que se pagaron, non? E veñen os traballadores afectos ao socialismo e queremos casa do povo, non? Tomade diñeiro, faced a casa. Queres decir, sano espírito liberal, diríamos, non? Sano espírito liberal e amantes da cultura, en fin, unhas certas condicións de vida amables para as persoas e de cidadanía tamén, non? O sea, nese sentido tamén é un progreso con elementos de conciencia social, pedímolo, non? Claro. Sí? Dando se inicio ao caso das escolas de Abadero, que como las coñecemos aquí. Sí, todos os que traballamos isto, comenzando tamén neste caso pola información que certifica co seu coñecemento Neira Viles, que poñemos a data de 1904 con Ares, ou seña que
non haxa unha guerra que di, no, o meu foi uns meses antes, no, o meu foi... En fin, aí, nacendo o novo século, non? E cando se dá o tránsito do emigrante individual que decide porque ten un diñeiro destinar unha parte, dáse o paso deso a e que pasa se nos consorciamos modestamente e entre todos vamos reunindo uns pesiños, pesos argentinos, non? Vamos reunindo, porque temos un horizonte, porque queremos colectivamente chegar a algún sitio, chegar a dispoñer de escola. E centrámonos na escola. Moitas veces a propia sociedade de instrucción sabemos que facía a escola ou mandaba material, pero a sociedade de instrucción tamén facía cementerios, tamén daba uns cartiños para arreglar unha ponte, con frecuencia, e de beneficencia tamén, claro, empezando por eles propios, pero por outros, non? Que había xente que efectivamente ven a crise do 29, agora que estamos en crise, e a crise do 29 debeu ser unha cousa, o que pasa é que non a vivimos, con fortuna para nós non sabemos, a crise do 29, pero a crise do 29, porque aquilo non había nin 300, nin 400 euros, nin 200, aquilo debeu ser tremendo, non? Aquilo debeu ser tremendo. En aqueles momentos, o que ven a continuación varios anos, non hai no tempo da República, xa é a República que intervén, non? Na creación de escolas, non hai neses anos 30 os cartos deixan de chegar ás escolas, porque os cartiños que se tiñan que xuntar moitas veces era a propia beneficencia con eles mesmos, pero había xente que de repente tiña unha certa riqueza que desapareceu, que tiña uns cartos no banco, é que peor que as preferentes, peor que as preferentes, o sea, desapareceron os cartos. Que moitas veces deixaron de chegar porque os bancos onde tiñan os cartos estas sociedades deron quebra e desapareceron. Exacto. E entón houve que practicar a solidaridade social mesmo entre eles porque para axudar a moitos vivos a chegar aquí ou a algúns mortos tamén que quixeron ser enterrados ou polos familiares ou polo que sexa aquí, pero que non había para o pasaxe, non? Sí. Entón, referente ao que dicías que había que falarnos aquí, mandar para aquí, bueno, polas conversacións que eu teño tido, salvando a boa intención sempre, non? No fondo, respetar e admirar o que fixeron, resulta que eu teño falado con unha xente en Buenos Aires, eles me dicían a min que igual un fin de semana tiñan un cadeiro de zinc enchero de propinas, o sea, que mandaban para aquí e con eso a familia pues, pasaba con eso. Quero dicir que, ao mesmo tempo, a impresión que me dan a min a través das conversas que tuve, que ganaban moitos cartos, Eu non sei se vos tedes eso, a non ser que sean personas que realmente... Claro, nese mundo tan extenso que eu digo, a altura da chegada dos anos 30, 800.000 galegos, aí hai xente que fai pasta, moita pasta, claro. Non é a maioría, pero hai minorías, claro, que se fan de ouro, sin dúbida, claro, pero non é o conxunto, non é o total, nin moito menos, non é. Podemos acudir a todo o extenso álbum de caricaturas de Castelao, non? E no extenso álbum de caricaturas e de debuxos de Castelao hai o emigrante tal que se olvida, non? Ou que non se olvida, ou que ven aquí, que ven nun aixa, non? E aquel que non ten pa onde caerse morto, en fin, hai de todo eso, porque hai todas esas circunstancias, claro. Aquí estamos falando tamén dunha parte noble, dunha parte bonita, dunha parte excelente. Isto non nos debe levar a agachar e a esquecernos de outra parte do oficio emigrante
innoble tamén, o seña que salvajadas, dito así, O abandono de familias. claro, bueno, esa é outra, non? Ese outra ten unha gama, non? Ten unha gama moi grande, non? Hai xente que marchou, hai moitos varóns que marcharon pro tabaco, non? Exacto, pero probablemente tamén mulleres, pero probablemente tamén mulleres que no fondo era escapar dun territorio que afogaba, marchar para un territorio dunha certa liberdade, nos itinerarios de cada un, non? E no medio de todo, claro que houve moito irresponsable que deixou a súa muller ou a súa compañeira embarazada aquí e marchou e tiñan fillos, en fin, e quedaron tirados, sin dúbida, non? E cando chega o tempo do franquismo, pois hai unha parte da sociedade, hai un debate nas sociedades, e hai sociedades que se posicionan do lado franquista, non? Tristemente, neste mesmo sentido, esquecéndose un pouco de toda esa conducta de cidadanía e de aprendizaxe republicano nos mellor sentido da palabra, non? Claro que houbo de todo eso, non? En fin, e onde hai esas sociedades, en cambio, hai outras que manteñen unha gallardía de educación e de solidariedade que é chamativa tamén. Hai un fenómeno que non podemos decir os emigrantes todos foron excelentes, foi unha cousa maravilla, non sei que. É como cambiou tanto de América, porque cando foron a Europa nos anos 50, anos 60 non fixeron escolas, fixo un petiño cada quen, fixo un petiño para facer unha casiña, para vir para a Coruña, para vir para Vigo, poñer unha tendiña, e poñer un bar, Zurich, café bar, e poñer non sei que, non? Xuntarse para facer escola, e que lles pasou aos galegos de repente, non? Cambiaron o escenario, cambiaron as condicións, o momento histórico, en fin, tantas e tantas cousas. E tamén que se deu no tempo do franquismo, onde ti vai facendo, é dicir, no mellor sentido da palabra, dun emigrante. Non lle pidamos agora contas, porque nos anos 50 e 60 non fixeran escolas, non? Que probablemente, en algún caso, se non escolas, pois tamén xuntaron cartos para mandar para isto, para pôr a necesidade para isto ou para aquilo, non? Hai que situar tamén o fenómeno nun determinado escenario, non? Concomitante tamén, concomitante con outros movimentos sociais, con outras mobilidades de outros grupos. Quero expresar con inteira brevidade tamén, os galegos, por exemplo, non fixeron algo que fixeron os alemáns e os austríacos, non? Os alemáns e austríacos que se trasladaron en número importante a Chile, a Argentina e ao Brasil, fixeron ali as súas escolas para eles, e era os gobernos de Austria, de Alemania, que mesmo lles enviaban, o goberno, sabendo que había escolas alemanas, lles enviaban recursos, e en todo caso, bueno, nós facemos, e poñemos o noso perímetro, que ainda hoxe quedan, xa, en fin, mesturados xa en inserción, en interrelación, pero nos anos 40 e 50, no Brasil, en Chile, en Argentina, había reductos que no fondo non me mezclo co brasileño, coa brasileña, non me mezclo co argentino, non me mezclo co monteavidano, co chileno, teño que é o que se observa tamén, se un vai aí, dice, no, e esta é a zona, coño, e queda sorprendido. Eu teño visto algo un pouquiño na Argentina, non, pero en Brasil, algo me mostraron colegas en universidades, en Río de Xaneiro, en São Paulo, que, estou pensando agora que ademais é alemán, el, xa naceu ali, pero é de familia, e dedicouse a estudiar isto, non? E ves, e dice, mira, ese edificio, aquel outro, son edificios, dice, son edificios alemáns, son edificios austríacos, e crearon un xardín e crearon un reducto para eles. Foron ali
foron ali buscando ocasións de traballo, pero situaronse un pouco dentro dos traballadores, dos emigrantes na parte alta, e con selección e con cerre social. Os galegos non fixeron cerre social, a non ser cando se daban eles porque necesitamos facer un baile, porque necesitamos comer, normal, sempre. Cando os galegos van fora sempre hai un momento que vamos ti máis e podemos falar. Claro, onde sexa, non? Pero non hai esa idea de cerre elitista que si practicaron estes outros centroeuropeos, estes de aquí. Bueno, pois, se non hai máis preguntas, agradecemoslle novamente a Antón a súa presencia e as súas palabras e damos por clausurado o acto. Vamoslle facer entrega de un agasallo que unha cesta de produtos de Madre mía, do Eume para que coma. madre mía. Non, Este é unha reproducción do bazo campaniforme que apareceu nun xacemento arqueolóxico na Vila Bella, que son doados polo Concello das Pontes para a nosa asociación, para que entreguemos aos convidados e aos relatores. non contaba con nada, é dicir, contaba que a gratitude de decir, veño á casa de amigos, veño e vamos a falar desto, ao final tomamos algo e marchamos. Algo rápido en calquera condición, porque eu, exercendo e sendo profesor en Santiago, familiarmente vivo en Vigo, así que hoxe chegarei a Vigo. Espero chegar a Vigo, de modo que, en fin, moitas gracias. Eu sei que as miñas fillas cando lle chegue con isto vai lles gustar. A ustedes, moi amable. Moitas gracias. E por último recordo que están as dúas revistas editadas por Nova Escola Galega ou promovidas por Nova Escola Galega, editadas por Xerais. No, editadas por Nova Escola Galega. O número 53 dedicado ás escolas de americanos, ás sociedades de instrucción, e o número 54 o temos aí naquela mesa á venta por un precio bastante máis. Bueno, o precio é o que é, pero non